Bueno, boas tardes a todos. A verdade é que vaya papelón me toca a min falar ahora dunha cousa tan aburrida como unhas estatísticas despois do espectáculo e da charla tan interesante que nos deu Margarida Guerra. Pero, bueno, en fin, é o meu traballo este. Pedíuseme que fixéramos un informe sobre a situación das corais en Galicia. É un traballo que foi impulsado pola sección de artes escénicas, musicais e audiovisuais, que xa non é o primeiro informe que facemos deste tipo, un informe que se fai no sentido de que se fai unha colaboración co propio sector, unha cousa que parte das entidades que están implicadas no sentido de que son as principais interesadas, que se faga, nos trasladan de unha maneira a necesidade de facer isto. Entón, isto para nós é moi interesante no sentido de que se hai un tecido asociativo que represente dunha maneira máis ou menos o sector, permítenos poñernos en contacto dunha maneira bastante sinxela, técnicamente, para nós, e ao mesmo tempo nos asegura certa resposta, que é o fundamental. Cando facemos unha estatística, o medo que nos dá sempre é que non teñamos respostas suficientes, que non podamos describir como queramos o que estamos estudando. Neste caso, a colaboración xurdiu a partir de, o que dicir, fixose cas asociacións do sector que son FECOGA e a COPOBI, e con eles tamén se diseñou en parte a propia investigación, xunto con outros expertos. O papel de Alejo Amoedo tamén foi moi importante, no sentido de que asesorou e axudou en moitas cuestións. Os obxectivos do traballo era un pouco ver cal era a distribución no territorio das corais, cales son as características principais dos seus componentes, a dirección, as actividades formativas, se as souber, a imaxe e a actividade musical das corais, datos económicos que nos permiten un pouco tamén facernos unha idea de como resolven os problemas do día a día. Despois o Consello de Cultura fixo bastantes traballos relacionados coa problemática toda relacionada co COVID nos últimos 2 anos, e aquí fixosenos ver que fora digamos que dentro da problemática xeral que supuxo para a cultura COVID, parece ser que aquí, ou até era que aquí tamén había houbera probablemente máis pegada aínda que noutros ámbitos. Por último, tamén pretendíamos darlles un pouco a voz, preguntarles cales eran os problemas e necesidades dunha maneira aberta, sin prexuzgar ningún tipo de resposta. O universo non son só as corais asociadas a estas dúas entidades, senón que se completa con outras entidades, algunhas entidades que son independentes, que non están asociadas, pero que teñen entidade, que son importantes, e que nos recollimos nun ficheiro que foi o que utilizamos do universo. En total son 266 as corais que se contemplan. A mostra viu definida polas cantidades de respostas. Utilizouse un sistema que é basicamente que chega un email e tes que complementar os datos online, o cal pode resultar tedioso para bastantes persoas. O número de entrevistas é máis que suficiente, e si é certo que para algúns cruzamentos o erro non é pequeno. Eso significa que, xa o explicarei, que algúns resultados, cando se cruzan, é dicir, cando se ve unha entidade segundo o tamaño, segundo o sexo, chega un punto que non se pode xa, non hai, digamos, unha robusteza suficiente nos datos como para dicir que iso é estatísticamente así. As preguntas fixeronse durante este verán, e os resultados son, que é o que lles vou a relatar agora brevemente,
teñen a disposición de todos colgado na página web do Consello da Cultura o informe, se teñen ganas de lelo. Os resultados principais son que das 266 entidades que hai, case a mitad está na provincia de Pontevedra, que con claramente provincia dominante nese sentido, polo menos en canto a número. Un terzo está en Coruña, un 11% en Lugo, un 10% en Ourense. A metade está localizada en núcleos pequenos, en núcleos rurais, un terzo nas cidades e 46 unidades nas vilas. Por ano de fundación son relativamente recentes, pese a toda esta historia na que estuvemos escoitando na intervención anterior. Efectivamente, ten unha historia longa isto, pero o certo é que o ano de inicio medio de actividade sitúase en 1991. Só un 18% das entidades que estudamos fundaronse antes de 1980 e un 37%, máis de un terzo, a partir do ano 2000. A masa social é grande. Nos estimamos que son 6.100 persoas neste momento, a setembro de 2022. Penso que é unha estimación conservadora, é posible que sexan un pouco máis. O número medio de membros na mostra son 29 persoas, hai moita variación, hai desde corais moi pequeniñas a corais de máis de 60 persoas. Unha das características principais desta mostra é que, xa se apuntou en algún momento, é a idade dos membros das corais. Tres cuartas partes da mostra teñen 60 ou máis anos. O 44% teñen 70 ou máis. A distribución por sexo tampouco non é equilibrada, hai predominancia de mulleres, un 61 fronte un 38, que tamén isto, como se dice, influye na distribución das cordas, non? É dicir, hai maioría de sopranos, contraltos, e, cantidades menores, un 18% e un 20% de tenores e baixos. En canto tipo de corais, a inmensa maioría son independentes, entidades independentes, supoño que na maior parte constituídas como entidades sin ánimo de lucro, pero de carácter independente, tres cuartas partes, e das que dependen de outra entidade, na maior parte dos casos dependen dun centro cultural, un 11%, ou dunha asociación veciñal, nun 3%, é dicir, moito menos. A maior parte dos componentes, das persoas que participan na actividade das corais, non teñen formación musical, un 65%. É dicir, a formación básica que se preguntaba se sabían ler partituras, polo menos, eso era un 22%. Os que teñen xa unha formación media, é dicir, que se teñen algún tipo de educación formal musical, son un 8,8%. Formación superior únicamente un 3%. En relación con isto, pode atoparse que na maior parte das entidades non hai ningún tipo de formación musical. Dous terzos dela, no 65% non hai ningún tipo de formación, e nas que hai formación son principalmente de canto e técnica, parece lóxico por outra parte, únicamente nun 10% dos casos solfexo e linguaxe. Tamén se un 3%. Un 3% das corais ten unha escola de música recoñecida. Contrasta isto, pois eu creo que ca figura do director, que sí que é unha persona con unha formación moi elevada.
É dicir, no 75% dos casos ten formación superior e no 23% dos casos formación media. A distribución por sexo tampouco é igual, se había predominancia de mulleres nas corais, aquí temos predominancia de homes, un 72% de homes por un 27% de directoras. A idade media tamén é significativamente inferior, a idade media son 50 anos, un pouco máis novas as mulleres, as directoras son un poquinho máis novas que os directores. É unha remuneración, bueno, non sei se é moito ou pouco, parece escasa, vamos. É dicir, o 40% recibe menos de 350 euros o mes, incluso hai un 25% que non recibe ningún tipo de remuneración. Solo hai un 8%, un 8,8%, casi un 9% que recibe unha cantidade de 500 ou máis euros o mes. Bueno, quizás esas remuneracións garden relación coa situación económica xeral destas entidades que, polo menos en términos globais, non é moi, digamos, bueno, tamén estes son datos de 2021, que entendo que debe ser un ano malo, pero, bueno, en fin, son entidades relativamente pequenas, no que ten que ver con pouca capacidade económica. A media sitúase en 5.200 euros, cun rango moi grande, entidades que, bueno, prácticamente non teñen gastos, supoño que porque non teñen ingresos, claro. E entidades que sí, claro, que sí que teñen unha actividade moito máis grande, non? Pero isto saberán vostedes mellor que a min. É dicir, os ingresos veñen de cotas para os membros, e non en todos os casos. De feito, hai unha cuarta parte que non cobra absolutamente nada. A cota máis frecuente sitúase entre 60 e 120 euros ao ano, que, bueno, tampouco sei valorar así moito pouco, iso é o que ven reflectido nos datos. E, por outra banda, tamén teñen algo de ingresos polas actuacións que ofrecen, que tampouco parecen, a verdade, moi cantidades grandes tampouco. De feito, hai un 43% que non recibe nada cando fai as súas actuacións por aí, é dicir, que serán gratuitas. Dos que reciben, outra vez temos, bueno, pues eso, cantidades bastante modestas. O pedazo máis grande da tarta despois é o deste 29% que son actuacións polas que se paga entre 300 e 600 euros, un 17% son de menos de 300 euros e únicamente un 10% das actuacións das corais galegas se remuneran con máis de 600 euros. A outra parte que completa os ingresos das entidades son as subvencións públicas. Ainda así, a mitade non tivo ninguna subvención en 2021. Un 48,9, un pouco menos da mitade. As subvencións recibidas, un importe medio son 3.200 euros, é dicir que tampouco, bueno, non son cantidades que resulten sorprendentemente altas, non? Mas ao contrario. O rango tamén é grande, desde subvencións moi pequeniñas a subvencións un pouco máis contenciosas. Un dato que así a mí me sorprendeu por positivo, non sabía a verdade que isto era así, é o ámbito xeográfico das actuacións, que lonxe de ser local, bueno, por toda Galicia. Son moi poucas as entidades que non se moven, que non saen a dar actuacións fora do seu concello. A inmensa maioría fano. 86% polo menos no territorio galego, é dicir, incluso fora da súa provincia. Pero, bueno, sorprendeu a min, polo menos, este feito de que o 56% teñan como ámbito de actuación o resto de España e un 55% tamén Portugal. Eso sí, logo a dimensión xa internacional fora da Península Ibérica xa é unha cousa de poucas entidades, dun 1,5%, que, bueno, iso
en términos absolutos serán 5 ou 6 entidades en total. O repertorio das musicais é eminentemente popular, o 77% das corais tocan este tipo de música, seguido do repertorio relixioso e o de compositores históricos. Outros datos recollidos relacionados coa interpretación ten que ver ca forma de interpretación, que é na metade, no 48%, únicamente a capela, e na outra metade, máis ou menos, ven sempre con acompañamento musical, que sería esta parte pequena, un 6%, e un 44,5% pois combinando as dúas opcións, a veces con instrumentos e a veces sin eles. En canto aos instrumentos que utilizan, principalmente pianos e teclados, seguidos de percusión e guitarras. En canto aos uniformes, que tamén se mencionou, únicamente, se non me equivoco, un 16% non ten. O resto, bueno, pois ten ou traxes tradicionais, ou traxes de gala, folclóricos nos menores dos casos ou variado. A variación do estudo. O estudo utiliza unha serie de variables independentes, que son as variables que se intenta predecir cales son as características de cada corai, das corais que influyen máis na súa actividade. Descríbese sempre por cada unha das cousas que lles acabo de relatar agora. Pero para non aburriles, o que fixen é resumir nun cadro toda a variación que hai para que se entenda facilmente. As variables independentes que se contemplaron era a capacidade económica, medida como gastos, a idade dos componentes, en algúns casos tamén a idade do director, o hábitat, é dicir, se está nun entorno rural ou urbano ou vilego, a provincia e o ano de fundación. É dicir, cruzanse todos os achados con estas variables. A grandes rasgos, o que nos vemos é que a capacidade económica, bueno, tampouco lle sorprenderá a nadie, é probablemente o que explica máis, o que máis influye nas características e no comportamento das corais. É dicir, en xeral, canto máis capacidade económica, máis grandes serán as corais, máis formación terán tanto os intérpretes como os directores, máis equipamentos, máis instrumentos, máis arquivos de partituras, máis capacidade para desplazarse, tamén acceden a máis subvencións. É dicir, en relación con esa capacidade económica está o hábitat. Por qué? Porque resulta que as entidades que están nas cidades, sobre todo, son as que máis ingresan. Entonces, hai unha correlación entre esas dúas variables, non? É dicir, iso significa que canto maior é o hábitat, é dicir, sobre todo nas cidades, vai haber tamén máis ingresos, en xeral, para as corais, e van a ter máis formación, tanto os seus individuos, tanto os cantores, como os directores e as directoras. A idade opera ao revés. Canto menor idade dos componentes, en xeral, maior formación musical, tanto dos componentes da banda como dos directivos, maior capacidade para desplazarse nas actuacións e tamén máis ingresos. A provincia non vin eu que operara de unha maneira clara, en parte polo erro da mostra, é dicir, porque o que se chama error mostral, que significa que hai un punto que a variación dá igual que se produzca nun sentido ou noutro. Non temos casos suficientes para saber se iso é por azar ou porque é unha tendencia clara. Iso no caso da provincia, por que se produce máis así? As outras variables que hai aquí,
tanto a capacidade económica como a idade como a hábitat son o que se chaman, non quero aburrir, pero variables ordinais, é dicir, van de máis a menos, entón é fácil ver unha tendencia. Canto máis cartos, máis isto. Nas provincias non son ordinales, é unha variable nominal, é dicir, dá igual, é dicir, non hai un orden. Pontevedra ou Coruña non é máis que Lugo ou Ourense, simplemente son un sitio onde está situada, non hai unha relación gradual entre elas. E todas as diferencias que atopamos a marxen desta cuestión de que en Pontevedra é obvio que hai unha concentración moitísimo máis grande de entidades que no resto de Galicia, a variación que se atopa eu non lle topo unha tendencia clara, é dicir, o que podería eu dicir é que en principio non hai unha gran diferencia entre as provincias no sentido de como se comporta a coral, non no comportamento en conxunto da provincia. E o ano de fundación, en principio, tampouco, vexo que teña unha tendencia clara, é dicir, non porque a entidade teña unha historia moi longa, parece que vai a ter un comportamento millor ou peor nestes parámetros que estamos vendo aquí. Bueno, millor ou peor é simplemente unha cuestión cuantitativa, non estou dicindo que se xan corais de máis ou menos calidade, é simplemente pois que teñen estas variables que vemos aí. Ben, en canto a COVID-19, efectivamente, claro, polas características, que non lle teño que explicar aquí a ninguén, do que significa cantar en grupo, as consecuencias do confinamento, e, bueno, todas as medidas, pois foron moi negativas para a actividade, non? É dicir, arriba vemos as tartas de 2020, é dicir, non tiveron ensaios a mitade, si tiveron a mitade, e curiosamente un 26% xa no segundo trimestre, eu supoño que, bueno, pois online, bueno, non sei como sería, non creo que fora fácil, pero, bueno, un 26% si xa fixo algo, pero, bueno, a inmensa maioría, pois non, claro. E tamén se deron algúns concertos. O 30% dos corais deron concertos, en total 202 sumamos de todas as que estaban dentro da mostra. E no 21, bueno, xa se ve como xa se está casi nunha actividade normal. Por iso digo que tamén os datos económicos tamén están condicionados con isto, porque, obviamente, se incluso a 2021 o 26% das corais non tiveron ensaios en 2021, pois, home, obviamente, os resultados do resto teñen que ser especialmente negativos o ano pasado. En calquera caso, sí que tuveron ensaios un 73% das corais o ano pasado e xa aumentou moito o número de concertos, pasou de 202 a 516 para os da mostra, é dicir, un 65% sí que tivo actuacións. En canto a cuestión dos abandonos, das baixas que hubo dunha maneira ou doutra motivadas pola COVID, medirmo de dúas maneiras. Parece ser que de media 5, perderonse 5 membros, é dicir, que abandonaron por unha razón ou outra por coral de media. É dicir, obviamente, claro, algúns volverían, estas cousas, ou entrarían cantantes novos, pero sí que o que vemos é que hai en términos medios, as corais son máis pequenas agora. É dicir, perderon de media 2 e pico por coral. Nos facemos unha estimación utilizando os mesmos criterios que fixemos para a estimación total, que tamén é conservadora, e nos estimamos un balance de 700 persoas menos. É dicir, que participan agora que antes da pandemia. 700 persoas. En canto aos problemas das corais, isto é a opinión das persoas entrevistadas. O problema principal, hai dous, basicamente teñen a mesma relevancia, esta diferencia porcentual é pequena, son a idade dos componentes e a falta de relevo xeracional
ligado unha cousa a outra. Despois, os problemas económicos. Basicamente, teñen a mesma importancia. Despois, tamén ligadas a eses dous mesmos problemas, están os seguintes, a falta de axudas das institucións e administracións, que, bueno, obviamente, eu creo que ten certa relación cos problemas económicos. Se non houbera ningún problema económico, ninguén votaría falta as axudas. E o problema da escaseza de componentes. Tamén hai unha cousa aquí orixinal que debe ser moi importante, porque un 20% de respostas, que é a falta de local de ensayo, ou ter local de ensayo propio. O resto de problemas, bueno, escaseza de determinadas cordas, falta de formación, poucos concertos, xa teñen menos respostas. E, por último, as necesidades que dicen ter, principalmente, aí sí que se ve claramente un problema económico, é dicir, a necesidade principal é económica, a que teñen as entidades. En segundo lugar, con a metade máis ou menos de respostas que a anterior, a captación de componentes, pois, bueno, en relación cos problemas que había, que xa se sinalaran na pregunta anterior. E, ademais, aquí aparece o do local, que era un problema, como vimos, para o 20%, e sí que aparece aquí tamén unha necesidade que se ve, que pode estar relacionada ca formación que detectamos, que é a necesidade de que haxa máis formación incluso dende as escolas, dende o ensino, entendo eu. E, bueno, e o resto de preguntas, de respostas que son tamén menos frecuentes. E, bueno, isto a grandes rasgos é todo o que deu o informe, é moitísimo máis longo, pero con isto penso que se poden facer unha idea, e se teñen unha pregunta sobre calquer cuestión concreta ou calquer cousa, pois estou encantado de responderles.